Moi boas a todas e a todos e benvidos, benvidas unha semana máis a vos Ósere. Hoxe temos un programa repleto de actualidade. Quedadevos aí porque comezamos. Nas efemérides de hoxe temos que en 1483 nace Rafael, pintor e arquitecto italiano. En 1896 comezan en Atenas os primeiros Xogos Olímpicos da era moderna. En 1981 promulgase o Estatuto de Autonomía da Galiza. Vai a soar o Axóuxere. Como hoxe temos un programa desbordado, literalmente, pola actualidade, decidimos comezar o programa cunha pequena e rápida sección de titulares e pequenos comentarios. Comezamos. A app para ligar Grindr comparte con varias empresas se os seus usuarios son portadores do VIH. Salta a polémica de novo coa privacidade dos usuarios na rede. Margallo recibiu a súa pensión de xubilación mentres cobraba como soldo de ministro. Pretexto de shock. A ONU urxe a España a retirar a lei Mordaza e a reforma do Código Penal. É democracia? Que democracia? Onde está a democracia? A Xunta subvenciona vivendas turísticas nun pobo no que admite que xa se construiu demasiado. Por que non subvencionan os fillos en vez das vivendas? Os comités da Defensa da República desmontan as barreiras dos peaxes en diferentes puntos da AP7. E na AP9? Non. Un catedrático da USC alertou fai meses dos riscos que o exceso de visitantes provocaba na praia das catedrais. Que raro, co que se valora os expertos neste estado. O exército israelí mata 16 palestinos no comezo das protestas da Marcha do Retorno. Mellor miramos para Cataluña. O país dun habitante menos cada hora e as 2000 aldeas abandonadas. Por que non subvencionan ter fillos en vez de vivendas? Ciudadanos equipara a Fundación Francisco Franco coa ANC e a Omnium. Se se suman dúas mazás, pois dan dúas mazás. E se se suma unha mazá e unha pera, nunca poden dar dúas mazás, porque é que son componentes distintos, non sei se me entendedes. Homes e mulleres son unha cousa, que o matrimonio e dous homes, bueno, un lío así parecido. Rajoy prevé para Galicia a segunda inversión máis baixa dos últimos 14 anos. Por que non subvencionan? As persoas? No, solo eso. E por último, pero non menos importante, a xustiza belga. Que fai a xustiza belga? Se me aparece por aquí, por favor. A xustiza belga abre diligencias contra o Estado español polo xeolocalizador do coche de Puigdemont. Mortadelo e Filemón parece que volven a contraatacar. Algunha máis, Silvia? No. E ata aquí a sección de noticias rápidas. Algunhas parece que as tomamos con moito humor, pero tamén foron serias. Seguimos no Axóuxere.
entramos agora sí na parte grosa do programa de hoxe, que vai ser a actualidade no Sáusere, porque temos moitas noticias por diante, Silvia, e tamén o demostramos nesta sección de noticias rápidas. Primeiro de nada, a miña pregunta habitual, Silvia, que tal? Como sempre. E como sempre, que significa, Silvia? Mal tirando regular. Maravilloso, eso significa ben por parte de Silvia. Comezamos as noticias de actualidade no Sáusere. Cal é a primeira nova, Silvia? A primeira nova, como non, é impactante. É que é mellor que a diga porque non hai nada que comentar. Un neno de 3 anos cantando o novo vídeo da morte frente á Lexión convértese na imaxe máis viral de Semana Santa. Ampliamos. Ampliamos, por favor. Sí, Joel Estremera, un neno de 3 anos de Málaga, convertiuse nun fenómeno viral destas procesións de Semana Santa. Fai un ano, outro vídeo seu alcanzou tamén os 3 millóns de visitas en Facebook. A presencia de 4 ministros do goberno como Cospedal, Catalán, Méndez de Vigo e Zoido na procesión dos lexionarios en Málaga tamén foi o que máis polémica xenerou no mundo da polémica, moi ben redactado la sexta, por cuestionar a confesionalidade do Estado. Sin embargo, nas redes sociales o vídeo que máis visualizacións está coseitando é a do pequeno Joel Estremera, un neno de 3 anos que xa desfilaba co uniforme de Lexión durante as procesións o ano pasado. Cando tiña 2 anos, é dicir. E ora volveuse a convertir en viral. O ano pasado o seu vídeo xa acumulou máis de 3 millóns de visualizacións desde que di súa nai. Seu pai. Desde pequeno sorprendeunos que demostrase tanto interés polos desfiles de lexionarios. De aí que un dos seus tíos, ao velo imitando usando unha escoba, decidiu comprarlle un traxe a medida. Bueno, aquí hai moitas cousas que comentar. Perdón, a primeira delas sería probablemente que queda demostrado que o adoctrinamento solo ocurre en Cataluña e con cousas independentistas. Para nada pasa... pasa... En general tampouco ocurre. No, no mundo non pasa. Pero isto é normal, isto é un rapaz que quer ser patriota, que nace, sí, algo así, non? E despois, bueno, hai varias cousas que comentar. Primeiro que se vai a adoctrinar un rapaz en algunha cousa, que ao fin e ao cabo non é outra cousa que educalo pois, nos valores, eu penso que é a miña opinión personal, eu non me vou meter no que faga... Bueno, en fin. Penso que a mellor cousa... Hai moitísimas cousas nas que se pode educar a un rapaz, pero educalo nos valores dos militares, é dicir, no valor da guerra, que valor é ese? O sea, para un rapaz de 3 anos. É que de verdade ti non entendes. Non sei se me expliquei ben, pero... É o valor da orde, da seguridade, do respeto, da conservación, da vida tradicional, Anxo. Que dis de guerra? É que... Como se nota que non sabes do que falas? Sí, a verdade é que non son un maldito rojo independentista ou algo así, non sei, porque senón non se entende o meu comentario. Silvia, perdoa que faga este comentario en directo. Podes baixarte un pouquiño a ganancia, porque ao parecer está sonando un pouco forte. Perdoade, amigos e amigas da Sáusere, como sempre, cousas así. A ver, podes falar agora? Sí. Sí, está ben así. Vale, perfecto. Moi ben. Pois, o que iba dicindo, esta noticia tamén a podemos enlazar con aquela noticia de que a Lexión, mentres estaba facendo unha actividade, algo de correr ou así, estaba facendo cánticos super machistas. Sí, maravillosa noticia, sí. Como sempre, vivimos no século XXI e non no século XX. Recordamos a todos os ointes. Sí. E outra cousa que tamén me gustaría comentar desta noticia que 4 ministros do goberno do Estado estiveron presente nese desfile da Lexión pola Semana Santa, super laico, bueno, laico non, pero a confesional, super a confesional, e ademais entoando os 4, non moi alto, pero sí que movían os beizos como quen sabían, do himno da Lexión, non? Isto comparouse nas redes sociais que a imaxe de Francisco Franco e o general Millán, creo que era o general Millán, bueno, non me acordo lo mesmo, é unha foto moi famosa da Guerra Civil, donde tamén se supón que están cantando o que daquela era o himno da Lexión. E é que parece ser que o PP, nesta ardua competencia que están facendo últimamente con Ciudadanos, querese posicionar como partido máis tradicional e de maior confianza para os votantes da dereita. Non sei que opinas, Silvia.
Encántame esta carreira por a ver quen é máis conservador. Sí, Por non a dicir verdad. pero bueno. E ademais tamén unha cousa interesante para ver quen era máis conservador, tamén o vimos na sección rápida de titulares, que era que comparaban, bueno, pois a Asamblea Nacional Catalana e Òmnium Cultural coa É que Fundación Francisco cobraban Franco. 2 soldos ao mesmo tempo, que iso tamén é moi tradicional por aquí. Sí, iso é verdad, moi tradicional. É moi franquista tamén. En fin, eu penso que non teño nada máis que comentar, non sei se ti tes algo máis que comentar, Silvia. No, a verdad que non. Moi ben, imos ca seguinte noticia. Cal é a seguinte noticia, Silvia? A seguinte noticia de Sermos é di: o xornal El Mundo afirma que Ciudadanos será o partido máis votado. Bam. Un dos Sorpresa. emblemas da prensa conservadora madrileña, El Mundo, publica este domingo unha enquisa na que afirma que Ciudadanos sería o partido máis votado nunhas eleccións ao Congreso. 3 puntos por riba do PP. Entre as dúas forzas da dereita antixerían o 50% do voto. A sondaxe, realizada por Sigma 2, sitúa a Ciudadanos no 26,7% do voto e o PP no 23,3%. Segundo estes datos, o espectacular meteórico ascenso da organización de Albert Rivera non tería moitos precedentes na historia electoral española. Dobra os sufraxios obtidos en xuño de 2016, mentres Mariano Rajoy conduce aos populares ao precipicio. Baixarían 10 puntos. Bueno, primeiro de nada, gustaríame comentar palla mental, eso como primeiro punto. Como segundo punto, sabemos o ben que se levan Ciudadanos e as enquisas, que por algunha razón inexplicable, entre aspas, poño isto, por algunha razón inexplicable, nas enquisas sempre están polos aires, non? Ciudadanos. E despois chegan as eleccións e, que pena, quedan de cuarta forza no Estado. Eleccións en Cataluña. O sea, Perdona, hai que que hacerse ganaron? con ollo. Que ganaron se non suman? Se teñen, vamos a ver, eles A ver, teñen no, que se foran sei- o partido o partido españolista que máis votos conseguirán non significa que gañaran. É dicir, A ver, simplemente como quedaron, partido pero que, a ver, ganaron. non se pode dicir que ganaron por unha razón moi sinxela. Primeiro, porque non poden formar goberno. Eso xa Pero a ver, como principal punto. eu, Segundo, en Cataluña a política está moi dividida, é unha política moi fragmentada, hai 6 ou 7 partidos. Son 6 ou 7, bueno, non sei moi ben. Son 6 ou 7 partidos que están dentro do Parlamento, entón o voto divídese moitas veces tanto no xa, pero bloque que o din partido máis votado unionista foi e no bloque independentista, que? que o partido máis votado foi Ciudadanos. Quero dicir Claro, que non me pero por sorprendería eso. si quedaran no Estado español por encima do PP, porque tampouco me esperaba que quedaran como Pero que tamén en Cataluña o PP sempre se levou a merda. O sea, perdoade pola expresión, pero que o PP en Cataluña sempre foi unha risa. É dicir, non se pode extrapolar o que pasa en Cataluña, porque sería bastante diferente todo, se extrapolara o que pasa en Cataluña ao non é resto do Estado. extrapolar, é dicir, máis que extrapolar é dicir, levei-me unha sorpresa que a cantidad de xente que apoia a Ciudadanos en Cataluña tendo en conta como están as cousas, porque é un partido, para min, de extrema dereita. A ver, eu non. Bastante. Eu non, realmente. Date conta dunha cousa, sí. perdón que che interrumpa, pero me parece moi importante. En Cataluña, a opción do PP era Albiol. Que mal ten Albiol? Joder, que é Albiol? O sea, vale, no, Mariano Rajoy é Winston Churchill do siglo XX. Perdona, comparado con Albiol non sei que queres que che diga, verdad? Eu non sei que preferir. Mariano Rajoy non sabemos quen se vai presentar nas próximas polo PP. Ao mellor temos a Feijóo. Por favor, ese tema deixámolo para outro show. Running for president. Sí, bueno, eso deixámolo para outro show, porque senón non nos dan as horas. Pero o que te decía, Silvia, non se pode extrapolar. Eu penso, sinceramente, que isto é outro caso máis de manipulación e de intento de... enquisas, vale. Exactamente. Pero, quero dicir que me sorprendeu de Ciudadanos e non me sorprendería que me volvera a sorprender. Porque vexo moita xente que está... O sea, vexo moita xente que está apoiando os Ciudadanos e non me está gustando. Eu o que vexo é que polo tema e pola continua propaganda que están facendo os medios de comunicación, que como xa falamos moitas veces nos Ósere, están monopolizados, pois como a continua campaña de hipernacionalismo, de meterlle a xente... Ademais que non, eso non é nacionalismo, é facherío todo, o sea, están facheizando, ou non sei cal sería o verbo, pero están
metendo unhas ideas moi rancias a xente na cabeza, os medios de comunicación están xa simplemente, mira, xa simplemente co tema do himno de Marta Sánchez. Cantos días e semanas estiveron Estiveron bombardeando falando a desto. xente e aínda siguen bombardeando a xente con somos España, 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 una, isto pouco máis e parece o nodo. É dicir, estamos no momento no que Cuidado co nodo que non estaba tan mal. bueno, eso, Silvia, estás dando moitos temas que dan para moitos programas. O que estábamos dicindo, estamos no momento no que os medios de comunicación están radicalizando a xente. É dicir, a cousa está como así, españolizando ao Sobre todo os 100%. cataláns. Sobre todo aos cataláns, é dicir, os cataláns Todo o mundo que son sabe un que os pobo pacíficos. cataláns son fruto de TV3 e do Bueno, Demo. en fin, retranca. Non sei se das algo A máis que ver, comentar. obviamente. No, si te parece hijo de verdad. Pues Ojalá. nada, comentar que comentar que eso, que as enquisas son un arma de campaña como outra calquera, que non me sorprende que el mundo dije eso, nin o máis mínimo, verdad? Todos Ni o sabemos máis como va. mínimo. Que non Seguimos, debería de ser ninguna noticia, pero bueno. seguimos con a actualidade no Axou Serei. Cal é a seguinte noticia, Silvia? A seguinte noticia, eu diría que é a miña noticia favorita. É unha noticia que me fai sorrir. Eló? Porque é un tema que che juro que non sei, é que me fai tanta gracia. Non podo con isto. A ver, temos dúas dentro desta, unha é de La Voz de Galicia, que se titula Luís Villares invita a Pablo Quinteiro a dimitir. Titular. E temos outra de Sermos Galiza que se di Santos ve insensata, entre comillas, a proposta de Villares de consultar as bases sobre a dimisión de Quinteiro. Bueno, vamos a ampliar un Bueno, pouco. antes de Sí. ampliar, Silvia e eu falábamos antes do programa que a verdade, eu non sei como non empezamos a facer isto antes, porque xa levamos unhas semanas así. Que deberíamos facer outra telenovela, Sí, pero sí, co que está a acontecer en Marea. Marea, porque fixemos, Porque ainda os temos nosos outra noticia ointes en Marea, coñecerán, pero nós fixemos fai 2 tempadas, creo, Mm. foi na segunda tempada, con todo o rollo que houbera no PSOE, que parece que xa pasou un montón de tempo e non foi tanto o tema, facíamos unha sección semanal que era a telenovela do PSOE, non? Pois a verdade que agora últimamente co tema Quinteiro e varias outras cousas que están a acontecer na Marea galega, bueno, ou que se queira dicir, podería darnos para unha telenovela. Pero bueno, Sí. imos a Temos outra profundizar. noticia máis, ademais, pero bueno, vamos Moi a ben, vale. profundizar, porque isto non é todo co librón. Ai, Dios mío, que esta visión. Luís Villares rompeu esta... Bueno, tamén dicir que obviamente estou traducindo a noticia de La Voz de Galicia porque está en castellano. Pretends to be Bueno, shocked. pretends to be, Luís Villares rompeu esta mañá o silencio de 10 días por invitar a Paula Quinteiro a demitir polos incidentes nos que se veu involucrada coa Policía Local de Santiago. Xa sei que isto xa contamos, pero é que me das tan igual, porque é tan bo. Ante a Policía Local de Santiago exhibiu o seu carné de deputada para mediar nun conflito cun xoves sospeitosos de romper varios espellos dos retrovisores. coches. Exacto, retrovisores. Villares, que se pronunciou esta mañá a título persoal e non como portavoz do grupo parlamentario. Wow, impresionante. Dado que como portavoz posicionouse a favor da permanencia da diputada, dixo que En Marea chegou á política para enarbolar a ética, renunciar aos privilexios e defender as persoas que non teñen outro altavoz para defenderse e defender os seus dereitos. E sobre todo para Pequeno inciso. abandonar outras formas de facer política nas que se deron casos de abuso de poder. Ao seu entender persoal, Paula Quinteiro fixo un uso indebido da súa condición de parlamentaria polo que invita a presentar a súa dimisión. Que opinas? Wow. É que en si a noticia parece sacada, non sei, dun conto de humor. É boísimo. O sea, o señor boísimo, xa se pronunciou como líder dun partido do que teñen un caso non de corrupción, pero de polémica. A ver, eu teño unha teoría. Política. E o tío di, bueno, ahora que me pronunciei xa
como Luis líder Villares, deste partido. líder do partido. Ora Despois, pronúnciame como Luis Villares family friendly, como Luis Villares no meu tempo libre, non sei, non sei, é que Luis Villares é de que fin de semana, é que sentido ten isto? é que hai moitas cousas, non sei, que podemos sacar daqui. Bueno, a principal eu penso que dentro da Marea é obvio que hai moitísimo mal rollo, que aí hai un mesonse horrible que non se entenden nin eles, pero apartando isto, a ver, teño unha teoría. Sempre se levaron mal, porque como hai este mal rollo, e despois, antes de ir por aí reventando retrovisores, presuntamente, non, temos que dicir, reventando retrovisores por Santiago, esta xente tivo unha cea, xente da Marea importante, importante. Ah, sí, buah, xa me acordo como E, contou. e subiron un vídeo ás redes donde, bueno, estaban aí como compartindo cos seus seguidores, bueno, estamos aquí ceando, ríanse, porque claro, dicían, eran 20 persoas, non, que estaban ceando, e decía o que estaba grabando. Bueno, aquí estamos de plenario da Marea, eso supoñemos que era unha referencia, e que no último plenario da Marea, pois eran moi pouca xente. E despois dicía Villares, hijo puta, pero tal cual, Isto, Sí. xente da Marea. Villares, hijo puta, non sei que, non sei cantos, E o resto ríense. e o resto ríanse, bueno, estaba ali Paula Quinteiro tamén, ceando churrasco, xunto co resto da xente, non? Churrasco por retrovisores. E nada, eu penso que é iso, que como veo o vídeo Villares dixo, pois, como non son o líder, vou a facer isto algo personal tamén, e a tocar as narices, non? E despois Carmencilla, Santos, que di Benito Soto, que dixo Carmen, Silvia? Que? A seguinte noticia, Carmen Santos. Santos? Ah, sí, vale, vale. En plan, que dixo Carmen Santos? Santos, Que que Santos? é Vale, a líder de Santos Podemos Galiza. Sí. Ve insensata a proposta de Villares de consultar as bases sobre a dimisión de Quinteiro. A secretaria xeral de Podemos cargou duramente esta segunda feira contra Luis Villares. A alianza táctica que ambos dirixentes mantiveron durante estes meses xa é moi tocada coa crise de Quinteiro. Santos cualificou de insensatez e locura a proposta da portavoz de Marea de consultar as bases da influencia e eventual dimisión da parlamentar de Podemos anticapitalistas. Bueno, xa é curioso, unha pequena cousa que hai que resaltar. Luis Villares fala como líder, fala como persona, e agora Carmen Santos fala como líder de Podemos Galiza. Cal será o seguinte? Pois non Quiniela. sei, ao mellor dentro de nada o can de Villares pronunciase mascota oficial do líder de En Marea. E o Non mellor sei, é que... é que o mellor é que fai uns días, tamén o comentamos na Social, que Beiras comentaba a situación. Beiras dixo, que me acordou ben, Sí. paréceme mal o que fixo, e eu non o faría nunca, pero claro, eu nunca o faría porque teño unha trayectoria que mo impide. Pois Pero debería de dimitir, aínda que eu non sí, dimitiría. debería dimitir. Eu non dimitiría para que eu nunca faría eso, basicamente. É que é moi bo, é moi bo. Esta noticia tamén é moi graciosa porque é que literalmente, para que lle vas preguntar ás bases si dimite ou non dimite? Obviamente ten que dimitir. Ou é que entonces están defendendo que, por exemplo, cando se descubre un caso de corrupción no PP se vote dentro das bases do PP si ten que dimitir ou non. Que sentido ten? Non ten sentido. Creo que Nada, está levando presión. unha crisis política mal non, o seguinte xa. Xa, en fin, eu penso que ao mellor para o especial fin de tempada temos unha pequena entrega da telenovela da Marea, non? En fin. Pode ser. Bueno, e ata aquí a primeira metade do programa, ata aquí a primeira tamén metade de actualidade no Asose, porque temos tanta actualidade que temos que partir en dúas. Así que agora imos a ir coa pausa musical. E como hoxe é un día importante, porque entre outras cousas, unha noticia que non imos comentar,
ou que comentaremos moi axiña, vai ser que Puigdemont foi aliberado pola xustiza alemana ao non ver ningunha razón pola que se poida considerar que incitaron a violencia ou que provocaron violencia ou que houbo violencia en sí en Cataluña. Así que, relacionado con este tema, imos a escoitar a versión galega da estaca. Si se falaba unha mañá no portal, en cuanto sol aguardábamos e os carros íamos pasar. Si se ti non ves a estaca, onde estamos ben atados, se non podemos ceibarnos, nunca poderemos camiñar. Todas puxando ela, é moito tempo non dura, seguro que tomba, ven tranquila esta xa, se puxo forte para ti, ti puxas forte para lá, seguro que tomba, e ahora nos librará. Mas si se tá moito tempo xa que tenho as mans esfoladas, e quando a força me falta, ela é máis larga, máis grande. Pense que a estaca está podre, mas pesa tanto si sé, que ás veces fico sen forza, dime outra vez o cantar. Todas puxando ela cairá, é moito tempo madura, seguro que tomba, ven tranquila esta xa, se puxo forte para ti, ti puxas forte para lá, seguro que tomba, e ahora todos viverá. Guardo si se non di nada, un vento a olvo, só el sabe para onde, eu máis xoro portar. En cuando os novos pasan, ergo pescozo a cantar, o derradeiro cantor si sé, o derradeiro que ensinou. Si estiven vos vela caurá, e molt de temps no pot durar, segur que tomba, ben corcada deu ser ja. Si jo l'estiro molt per ti, i tu l'estires molt allà, segur que tomba, i es podrem alliberar. E isto foi a estaca, versión en galego, que se fixo por grandes artistas do noso país cando foi toda a revolta popular do 1 de outubro. Silvia, que che pareceu? Pareceume moi motivacional. O sea, gustou bastante, verdad? Moi bonito. Bueno, é do que trata a estaca en sí. En fin, antes de nada, antes de ir incluso ao caderno de bitácoras, eu penso que deberíamos continuar coa actualidade, así que imos entón á actualidade no Asousere. Cal é a seguinte noticia, Silvia? A seguinte noticia, agora xa entramos en noticias serias porque as anteriores foron boísimas. Bueno, como moitos sabedes, porque estuvo tamén en Twitter bastante, ainda que non se lle dou tanta repercusión como eu esperaba esta noticia, houve un tiroteo en YouTube, nas oficinas de YouTube, que deixou a unha persoa morta e bastantes feridas. San Bruno recibiu moitísimas chamadas do 911 desde a sede de YouTube. Vamos a ampliar. Silvia Como vostede mínimo... ante a morte, moi Perdón, ben. pero é que... Cousas dos Asousere. Foi inevitable. Moi ben. Polo menos 4 personas foron disparadas nas oficinas de YouTube en San Bruno este martes. 3 das víctimas foron levadas ao hospital local e unha cuarta persoa morreu na propia escena. Parece ser que dunha
Espera, que estou traducindo de inglés. Está traducindo do inglés a señora que Si temos es- C1. No, vale. Traduciría mellor si isto fora máis fácil. Creo que o que Vale, di venga. é que parece ser que a persona Cree que que o que morreu di. e creo que o que di é que a persona que morreu realmente morreu porque se disparou a sí mismo. Ah, claro, claro, a persona que sí, penso que se suicidou. Pero como isto non é moi riguroso, vou mirar eu tamén a noticia, Vale. cousas que Eu vou só pasan ao vivo en no Axou. Axousere, amigas e amigos. Bueno, mentres eu sigo Eh, ampliando. sí, siga ampliando, por favor. Vale, as vítimas foron un home de 36 anos que está en condicións críticas e unha muller de 32 anos que tamén está en condicións bastante críticas. E tamén unha muller de 27 anos que estáse recuperando ben. Según Zuckerberg, que é o representante do Hospital General de San Francisco, outra muller tamén que estuvo no tiroteo foi tratada Perdón, interrupción. porque recuperou A persoa que se tirou foi a que matou, que se chamaba, a que en teoría matou, que é Nashim Nafaji Adam, de 39 anos. Que a policía di que foi a persoa que morreu na escena do vale, crime. entonces non foi el mismo. Claro, entón houbo varios centos de empregados que foron evacuados e, bueno, armouse un pitote, Sí, esta palabra moi sí. rigurosa, no tema de todo, non? Resulta que, bueno, houbo varios medios que culparon a persoa esta, é dicir, que a razón pola que a persoa esta fixera o tiroteo é porque non lle iba ben a súa canle de YouTube. É dicir, que ela non se facía famosa. Eu, A ver, en fin, eu entendo que a xente estea cabreada porque últimamente a plataforma de YouTube é verdad que non vai nin moito menos como debería ir. Xa sabemos todo o problema do feed, é dicir, das suscripcións que non che chegan os vídeos, a monetización, vale, pero obviamente sempre hai persoas que non están mentalmente estables. correcto. Pois estadísticamente, pois é moi probable que alguén que este en YouTube lle dea, sobre todo en Estados Unidos, porque con ese acceso tan fácil ás armas, pois Sí, e que ademais en Estados Unidos hai varias cousas. Hai un gran número de poboación con problemas mentais. E isto non sí, é porque sexan estadounidenses, isto é polas situacións que teñen que vivir moitos estadounidenses, pola súa situación probablemente económica, moitas veces marxinal, que ademais Estados Unidos é un país, recordamos, moi militarizado e, polo tanto, a violencia réstase importancia, hai unha violencia constante na educación da xente, é dicir, sí, isto, a ver, obviamente, non é en obviamente Estados Unidos, sí, non se claro, pode, pero, non se pode generalizar, ao pero final en a moitas cultura e como partes, che crían, obviamente é super determinante a hora de ter claro. problemas mentales. Como hai ese estrés na xente, sobre todo económico, todos estes A factores cuna do suman. capitalismo. Pois, exactamente, é o berce do capitalismo, entón hai moita xente que sufre de, bueno, pues de problemas mentais, que ademais que a cultura, no que sí podemos coincidir é que a cultura de Estados Unidos sempre di, ou fas o mellor, ou eres a Ou hostia, eres non sirves para nada. ou te convirtes o presidente de Estados Unidos ou non eres ninguén. Exacto. É unha sociedade moi clasista, non? Entón, que hai que estar sempre Sí, na cresta da onda. Non podes ser unha persoa normal que no, tens que ser o mellor do mellor. Entón, crea moito estrés, crea moita tal, e hai moita xente que se ve afectada por isto. É un tema moi interesante, sin dúbida, que deberíamos tratar algún día no Xóusere. sí. Pero, bueno, en sí, non deixa de ser unha noticia seria, que, obviamente, o humor negro pode facer de calquera cousa, pero é unha noticia seria, e que é curioso porque nunca, eu, a verdad, nunca me esperaría que houbera un tiroteo en YouTube. É Ah, dicir, non sei, en Google sí, pero en YouTube? É dicir, non sei. A mí sorprende moito a noticia, realmente. Ademais que, tendo en conta en Estados Unidos como están co tema de seguridade e últimamente con todos estes atentados e esta guerra, todo, non sei. Sorprendeme bastante a noticia, que pudera chegar incluso a ocorrer. Non me sorprende que ocorra porque hai pistolas para todo o mundo, pero sí que é un pouco, non sei, chocante. En fin, Silvia, non sei se tes algo que dicir. que mira, xa se veu despois do famoso tiroteo nunha escola que foi fai pouco e da gran campaña activista que levan facendo, que obviamente con este presidente é imposible acabar co das armas, o sea que van a ter que vivir con elo ou facer algo ao respecto. E se non, pois van Mira, seguir pasando estas
cousas. Eu penso que ahora mesmo o movemento anti-armas en Estados Unidos, a ver se falo ben, é máis forte que nunca. En iso Pero está que con este axudando, presidente é pero imposible. que grazas a este presidente, é dicir, perdoa que non se me malinterprete, pero que Trump é horrible. E é tan horrible que desperta indignación na xente. E isto non pasaba antes en Estados Unidos. Xa, pero que a Pasaba, maioría pero da xente en votou. escalas no, vamos a ver. Bueno, vale, xa sei. Hillary Clinton recibiu Si, máis tuvo máis votos votos, xa sei, pero é presidente, da igual, o ou sea, si é presidente, vale, quere pero dicir que eso. hai Pero que hai moita xente, a metade de Estados Unidos, a metade da xente que votou, poñamos, sí. está moi indignada. E está habendo máis manifestacións que nunca en Estados Unidos, e está habendo máis activismo político que nunca en Estados Unidos. Ou A ver, que, é bueno, verdad que o ou activismo do que se político en recorde Estados Unidos últimamente. tamén está bastante estigmatizado. Claro, pero é que últimamente está medrando moito grazas a horrible e desastroso que está sendo, bueno, Sí, no, se dixen que foi moi importante a está campaña activista que houve polo tiroteo ese da escola, pero que claro. de todos modos eu, desde o meu punto de vista, non creo que con este presidente vai a cambiar nada. No, a ver, non se O que trata. dixo eu é que se van ter que acostumbrar hasta que voten outra persona ou encontren outra solución. Claro, eu non digo que agora vai a cambiar, pero grazas a que este presidente tan terrible está xerando tanta indignación na xente que Ti eu crees, penso que vale, ti crees se que pode está manter. botando leña ao fogo, non? Claro, entón penso que se pode manter esta indignación e pode ir medrando para que nas vindeiras eleccións, Non hai. pois, ao mellor haxa algo que poida cambiar bastante a historia dos Estados Unidos, se é que non reventan co mundo antes que as bombas atómicas. Bueno, en fin, isto foi a noticia de agora. Cal é a seguinte noticia, Silvia? A seguinte noticia case podría estar en Axóxilo Tecnolóxico, pero hoxe non hai sección. Pero bueno, considerade parte. Tesla Sí. confirma, que xa falamos moito desta empresa tamén, Tesla confirma que o autopilot estaba activado durante o accidente fatal do Model X. Ampliamos. Agora xa é oficial, durante o accidente pasado 23 de marzo, onde un home perdeu a vida, o modelo de Tesla, X levaba activada a función de autopilot. Así o confirmou a mesma empresa nunha actualización acerca da súa investigación do accidente, onde xa pudo acceder aos datos da computadora do vehículo. Tesla non só señala que o autopilot estaba activado no momento do choque, sino que tamén se emitiron varias alertas visuales e sonoras ao condutor. E 6 segundos antes do impacto, non se detectaron as mans do condutor no volante. É dicir, os rexistros do coche mostran que non se tomou ningunha acción a pesar das diversas advertencias do sistema. O sea que en realidad tampouco é culpa do autopilot. Sí, a ver, aquí hai varias cousas, non? Primeiro, que era un coche que era casi completamente autónomo, é dicir, hai un creouse, bueno, con todo isto da inteligencia artificial, creouse un grao, non, Sí. hai diferentes fases da autonomía completa dun coche, pois eso, inteligente, non? Este coche en concreto era un coche con grandes niveis de autonomía e que, ademais, o condutor modificou para que aínda fose máis autónomo, porque podes escoller hasta que punto, non? Pois en que situacións ten que actuar o condutor ou actúa automáticamente o coche, ese tipo de cousas, non? Entón, este accidente foi, primeiro, moi extraño en moitos sentidos, porque, bueno, E ademais, que foi xusto unha semana despois ou 2 semanas despois do primeiro accidente mortal. Sí, do de Uber que falamos aquí tamén. Exactamente, que Ou era falamos Cabify? na Sousere. No, era Uber, Vale. que xa falamos na Sousere. Sí. Isto son varias cousas. Primeiro, non se sabe en que estado estaba realmente o condutor, porque lembramos que, polo de agora, o condutor ten que estar atento ao que pasa para intervir se hai algún problema. É dicir, non sabemos en que estado estaba o condutor. Non sabemos se iba dormindo, se non estaba en condicións de conducir. Non o sabemos, non temos eses datos porque, bueno, non se pode saber a ciencia certa como estaba o condutor. Se estaba bébedo, bueno, poderíase saber con a proba de alcohol, non sei se houve algunha actualización nese sentido, pero iso é algo importante, non? A cuestión é, houve un accidente, primeiro, porque o condutor, xa cando comprou o coche, baixou o nivel de intervención do condutor. É dicir, se o nivel de intervención estivera no momento orixinal e non polo condutor, o coche automáticamente frearía.
en vez de seguir conducindo esperando por unha intervención do condutor. Pero non pasou porque estaba moi baixado e ademais tamén estaban moi baixados os avisos que que daría o coche automáticamente ao condutor. É dicir, douselle aviso, pero eran moitos menos dos que se podían ter dado, porque o condutor modificou esta opción. Entón, hai varias cousas. E ademais, esa zona que é onde bateu, que é xusto nunha intersección, nunha saída, digamos, para extrapolalo, nunha saída dunha autovía, pois xusto colisionou ca mediana, o sea, mortal, total, ademais un accidente moi forte. Pois tamén esa zona fora modificada últimamente, non? Houbera obras aí, entón estaba diferente a como estaba antes. Por tanto, aí tamén houve unha confusión ou unha posible confusión co autopiloto, non? Pero de todas maneiras ten uns sensores que miden a realidade, é dicir, ten uns mapas, pero ademais mide a realidade. Entón, hai varios factores. Eu repito a miña opinión da semana anterior. Eu penso que estes casos son importantes estudialos, pero que os coches automáticos van salvar moitas vidas, indubidablemente. Non sei cal é a tua opinión, Silvia, así alongada. A ver, eu, sinceramente, sí que penso que a culpa non é do autopilot, porque, a ver, aparte do de que modificar todo o rollo, a ver, si che mandan avisos, ti, si estás ben, pois, obviamente a culpa non é do programa. E tamén aí entra unha discusión de que ao millor o señor modificou o programa do coche e non se acordaba de como, sabes? Sí. A min podería pasar que ti programaras o teu coche, pero depois non te acordes exactamente de como programastes. E aí se entra tamén a responsabilidade da propia persoa, obviamente, de a ver se che manda un aviso o coche, pois tampouco queda ningunha dúbida de que o programa funcionara ou non funcionara. Entonces, accidentes vainos haber sempre, sea por máquinas, sea por humanos, o sea que non creo que haya que botar as mans á cabeza e acabar ca investigación. Claro, que a cuestión é reducir o número, pero erradicar é prácticamente imposible, porque hai moitos factores, non? Despois, É imposible. sí, hai miles de millóns de persoas con acceso a automóviles e os automóviles son toneladas de ferro que se moven a velocidades, pois, bueno, dispares, que poden bater con cousas. É moi perigoso, sempre. É dicir, sempre é perigoso. A cuestión é como reducilo, e hai moitas maneiras de facelo. A inteligencia artificial nos automóviles, tanto se é conducción automática ou conducción pasiva, que basicamente significa que o coche frearía en circunstancias de accidente inevitable, pois axudaría, están axudando porque este sistema de conducción pasiva se leva un par de anos en bastantes coches do mundo, en coches normalmente de alta gama, pero en gran número, e aforraron moitas mortes. Pero moitas mortes e incluso accidentes de calquer tipo, que podían tamén ter resultado en mortes. É dicir, eu penso que hai que ir con cautela, que non se hai que alarmar e que non hai que ser sensacionalistas con este tipo de cousas. Cal é a seguinte noticia? E penso que última. Sí. Ainda que ao mellor engadimos unha máis porque temos tempo. Vale. A última noticia, ou penúltima, quen sabe, é que o goberno aplicará unha subida de 1,5%, perdón, e Rajoy pasará a gañar casi 1.200 euros máis este ano se se aproban os orzamentos. Que tamén vai con outra noticia. Estas son dúas noticia? noticias. A noticia, esta vou na ler eu porque Silvia despistouse, comprensible, temos moitas noticias hoxe. A noticia é, a ver se topo. Aquí está. Feijóo sóbese o soldo un 7,5%. Separadas ao nacer? Exactamente. Silvia profundiza na túa noticia e eu profundicerei despois. Profundizo. O goberno aplicou unha subida salarial do 1,5%, co que o presidente Mariano Rajoy percibirá este ano unha retribución anual de 80.953,08 euros. Case 1.200 euros máis que en 2017. Se se aproban os orzamentos xerais do Estado que este martes se presentaron no Congreso. O salario anual do presidente fíxase nesta cifra que xa dixemos, sin dereito a pagas extraordinarias, o que supón recibir cada mes
6.736 euros. Case 100 euros máis que o que ven cobrando hasta ahora, que xa era pouco. Facenda optou por aplicar aos membros do Executivo unha subida xeral de 1,5% prevista para os funcionarios, aínda que os empleados públicos añádeselle un 0,25% máis se o crecemento do PIB de 2017 supera o 3,1%. Este punto e medio que incremento salarial é o que está previsto para tamén os diputados. Pero para as pensións, non. Ampliamos na noticia de que Feijóo tamén se sobe o soldo, porque cosa que hace Mariano, cosa que hago yo tamén en mí. En fin, a era dos recortes parece chegar a súa fin na Xunta de Galiza, ou polo menos en canto aos salarios do goberno do PP. O presidente Alberto Núñez Feijóo, vencedor das últimas eleccións por maioría absoluta, aumentará o salario en 2017, pero tamén no 2018, dos atuais 67.500 euros a 73.000 euros por ano. É dicir, case un 7,5% máis. Os seus directivos tamén cobrarán un 7,06% máis e o custo total da nómina executiva será superior a 700.000 euros. Bueno, Silvia, parece que xa non hai crisis, non? Ou polo menos para uns cuantos. Non, é que a crisis... A crisis é como Papá Noel ou a democracia. Non existe, son os pais. Son os pais. A crise son os pais. Básicamente. O sea, que madre mía, non podía facer unha metáfora mellor, Silvia. Pois exactamente, así é. Eu non teño nada de comentario destas noticias porque falan por si solas. Non sei, hai que ter moita cara, pero moita cara porque non sei, é que é impresentable. Cobrar 6.700, casi 7.000 euros ao mes sendo presidente do goberno. Non sei, pareceme impresionante. E ademais que todo o mundo, sempre que se discute de política, sempre di a xente: o que teñan que facer é baixarse o soldo, porque cobran moito os políticos. E depois a quen votamos? A xente que se sube o soldo, exactamente. Bueno, eu non voto ao Partido Popular, obviamente. Bueno, eso pero bueno, é secreto. hai unha gran parte da poboación que non se pode negar que vota ao Partido Popular, por desgraza, e sempre son, que é o que máis recochinea, os primeiros en queixarse. Seguimos en actualidade no Sousere. E agora sí, co que pode ser a derradeira noticia de hoxe, que a pasáramos por alto, Silvia, e que é unha noticia bastante importante e de actualidade total porque é de última hora. Comercindo Galego, novo alcalde de Fene ao prosperar a moción de censura impulsada polo PP co apoio da Marea. Outro capítulo da telenovela da Marea. De telenovela en Marea. Eu non sei que dicir xa, eu non sei que se hai alguén que supervise a Marea ou hai algún asesor de imagen ou algún asesor político. En fin, íamos a profundizar. Perdón, pero é que a noticia. Pero sí. Titular... Xa é dabondo. Os populares, sete dis, contaron co apoio de Somos Fene e a abstención do PSOE para acabar co mandato de Juventino Trigo, BNG, con 4 edís, que gobernaba en coalición con EU, un edil. Comercindo Galego é desde a mañán desta sexta feira novo alcalde de Fene ao prosperar a moción de censura contra Juventino Trigo do BNG, impulsada polo PP e apoiada por Somos Fene, a Marea de Fene, e coa abstención do PSOE. BNG e Esquerda Unida, formacións que integraban o goberno local, votaron en contra. Sandra Permuy, portavoz do nacionalista no pleno, afirmou que esta moción non ten base nin xeito, nun salón de actos ateigado de público que na súa gran maioría criticou a moción e deu mostras de apoio ao alcalde agora saínte. A concelleira de Esquerda Unida, Mari Carmen Martínez, tamén denunciou esta moción. Os concelleiros que non pisaron este concello agora queren ocupar o goberno. Dixo, unha vez triunfante a moción do novo alcalde, Comercindo Galego interveu no pleno entre apupos e asubíos do público e berros de fora, fora. O rexedor do PP afirmou que non van defraudar a veciñanza de Fene que xa me coñece.
Unha resolución do xulgado contencioso número 1 de Ferrol obrigou a realizar a moción de censura contra Juventude no Trigo esta sexta feira, suspendida no seu día por unha decisión da Mesa de Idade do Concello perante as sospeitas de transfugismo dos edís de Somos Fene. Trigo valorou esta semana que o auto judicial non se asusta a dereito pola súa escasa consistencia legal. A moción, porén, decorreu a mañá desta sexta feira. Votos en contra da moción, como xa dicíamos antes, 5. 4 do BNG e 1 de Esquerda Unida a favor. A favor. 7 do PP e 2 de Somos Fene. A Marea de Fene. E abstencións 3 do PSOE. En fin. Bueno, a noticia que acabo de ler é de Sermos Galiza. Impresionante. Pero bueno, en fin. Dende as eleccións de maio de 2015 temos que lembrar que este tipo de cousas fixos o PP en varios concellos do noso país. Boimorto, Pontecesures, Santa Comba, Oia e un que temos aquí ao lado, Noia. Gobernos que principalmente eran de esquerdas e que por algunhas cuestións relacionadas con certos concelleiros que, según lle soplo o vento, cambian de opinión e que en teoría representan a xente en vez de representarse a sí mismos, pero eso son outras cousas, acaban votando ao PP, que suele ser bastante xeneroso cos votos. E con outras cousas tamén. Silvia, opina, por favor, ahora sí. Como xe iba dicindo que me adiantei, pero bueno, por moito que ampliemos na noticia, sigue sendo igual de surrealista. Non sei se hai algún asesor político que teña algún tipo de poder dentro de Marea, ou alguén que sepa exactamente ou que controle algo, ou alguén con estudios políticos, ou alguén con 3 dedos de frente, pero creo que non. Creo que é un tren descarrilado sin condutor a toda hostia, basicamente. Non sei se seguirán acelerando ou chocarán con algo, pero é que é tan surrealista que un partido que se denomine de esquerdas, Rupturista e de esquerdas. de esquerda, non sei por eso, de esquerdas é bastante nacionalista tamén se definen bastante nacionalistas. Que faz co PP? O sea, sabes, eu cando empezou en Marea pensei que iba a ser algo que se iban a inspirar na CUP, sabes? O sea, que ti lees como se definen eles e pensas, buah, pois será parecido, sabes, estilo a CUP, rupturistas, tal, non tan tal, pero bueno, podes facer unha comparación. E agora están collendo o seu acto de diputados para defenderse de que teñen non sei que superioridade sobre o resto dos humanos e facendo cousas co PP. É que non sei. Gustaríame facer unha entrevista a alguén de Marea, porque Perdona, seguramente haya moita xente en Marea que está cabreadísima igual que nós, ou máis cabreada probablemente. por suposto. Unha maneira fantástica de acabar esta tempada sería unha entrevista exclusiva con Paula Quinteira. Vou intentar mover o contacto, Silvia. Non aseguro nada. Probablemente o que máis podo asegurar é que non a vai conceder. Pero, mira, Pero sería tan fantástico. Esa só a idea de imaginalo. De facer unha entrevista e preguntarlle, bueno, que retrovisores prefires, Mercedes ou Ford? Sería tan maravilloso. Que bueno, en fin. Bueno, ahora en serio, por la minha parte, penso que as mocións de censura que se levan en calquer sitio, pero sobre todo neste tipo de situacións, é dicir, concelleiros que son escollidos, primeiro, non só representan unhas ideas, representan unhas siglas dun partido. E ademais representan as ideas da xente que os votou e que os votaron para unha cousa. Eu penso, estou seguro, que a xente que votou a Somos Fene, que é a marca branca da Marea en Fene, para iso ningún concepto tiña ganas de ter un goberno do PP. Pero claro, estos señores que se creen por enriba da ética da moral e que están por enriba do que queira a xente, pois, en vez de manter un goberno de esquerdas que, bueno, poden estar de acordo ou non co que se faga, pero sigue sendo un goberno que non é do PP, e pasan a votar o PP. En fin, eu prefiro non facer ninguna declaración sobre o que pudo influir nesa decisión,
porque penso que máis ou menos todas e todos nos podemos facer a idea, pero sin duda, mentras a xente que se mete en política, bueno, en política municipal ou en calquer tipo de política, non teña claro que antes dos intereses persoais están os intereses colectivos, imos seguir indo moi, moi mal. Silvia, non sei se tes algo para rematar. No, a verdade é que estou sin palabras, non sei, pareceme todo demasiado... Como sempre digo, é que a realidade sempre supera a ficción. Ou como di Benito Soto, a realidade supera a troleada. Isto foi a actualidade no Asóusere de hoxe. Caderno de bitácoras. Bueno, Silvia, que tes hoxe no teu caderno de bitácoras? Hoxe no meu caderno de bitácoras volvemos a ter música. O artista de gran renome chamado Shawn Mendes. Sí. Ah, é que subiste Shawn Mendes. Non subí nada, perdoa, pareceu che di. Se está de fondo. Vale, pensei. Como sempre. Vale, Shawn Mendes subiu 2 cancións. Non é un disco. Non sei por qué, doulle así por subir 2 cancións, e ademais que van xuntas, o que teñen a mesma portada. Unha chamase In My Blood e outra Lost in Japan. E de Spotify, coitades, porque están maravillosos. Bueno, eu a verdade, sorpresa, non teño nada preparado para o caderno de bitácoras, pero vouche a plaxear un pouco, como se fai moitas veces en moitas cousas. E resulta que vou compartir tamén algo de música. É que estiven eu escoitando, bueno, eu hoxe escoitei música, como escoito todos os días. Eu escoitei Carreteiro, ou que é unha versión que ten Manu Chao, un famoso cantante. O mellor non tedes de conta, pero seguro que escoitaste unha das súas cancións, que é un cantante que ten unha historia persoal moi interesante, é descendente de galegos, pero naceu en Argentina, se non me equivoco, e ten estudos franceses, o sea, moi internacional o home. E ten unha versión de Eu chorar chorei, que é unha canción tradicional que di tua nai é mega, non sei se coñecedes. A verdade que me estou indo un pouco polas polas, non? Pero totalmente recomendable. E tamén recomendo con toda a miña alma a música do grupo Leilía, que é un grupo musical galego vocal feminino. É unha gozada e é unha música épica. Isto foi Caderno de Bitácoras de hoxe. Bueno, Silvia, programón, en definitiva. Programón, primeiro, porque a mí gustoume moito. A mí tamén. E segundo, porque foi potente, houve moitos temas, moi rico. A ver se a quinta tempada ven así de ben. En fin, onde te pode seguir a xente, Silvia? A xente pode me seguir en Instagram, @silviatuas99, e en Twitter en @silviatuas. E ti, Anxo? A min podedesme seguir en todas as redes sociais como @bimpoloaire. Lembrad de seguir a @asouserefala en todas as redes sociais e entrar en asousere.anxo.gal. Moitas grazas e vémonos a semana que ven co especial Eurovisión e co especial fin de tempada da cuarta tempada. Moitas grazas.